Ola, bo día, benvidos e benvidas a esta conmemoración do 8M, Día Internacional da Muller. É para nós unha honra e un privilexio teros aquí a doña Dolores Morales Galiño, delegada do Pobo de Galicia, pioneira dos dereitos da muller no ámbito xudicial. Ela é licenciada e diplomada en Práctica Xurídica pola Universidade de Santiago de Compostela no 1980 superou a oposición de Dereito na carreira Fiscal e Xudicial. Na carreira xudicial estivo traballando en primeira liña en casos de discriminación laboral, despedimentos e dereitos das traballadoras e traballadores. Consolidou a súa reputación de xuíza cun perfil marcadamente progresista e feminista. É recoñecida por aplicar a perspectiva de xénero na xudicatura, defendendo que a xustiza debe corrixir as desigualdades estruturais que afectan ás mulleres. Na carreira fiscal atopámonos desde o seu ingreso pola categoría de abogado fiscal en excedencia. Ten recoñecida a especialización de Dereito Civil de Galicia. Dende o ano 2019 é valedora do pobo de Galicia, a primeira muller en dirixir, esta institución, que reforzou simbolicamente a axenda de igualdade. Acaba de ser reelexida en xaneiro no seu cargo co apoio unánime do Parlamento de Galicia, o que avala a súa xestión en defensa dos dereitos fundamentais e a igualdade. Baixo o seu mandato, a institución intensificou a vixilancia sobre o cumprimento da Lei de Igualdade de Galicia e a protección das víctimas de violencia de xénero. Participa activamente en foros sobre igualdade no ámbito laboral, analizando a escala salarial e a precariedade que afecta nominalmente ás mulleres. Fóra do ámbito político-xudicial, destacamos que pertence á Asociación de Executivas de Galicia, onde se promove a visibilidade do talento feminino en postos de alta dirección. Bueno, pois moitas gracias por estar aquí connosco e agardamos que te sintas acollida. Sí, hola, bo día. Moitas grazas por as palabras tan amables, de verdade. Só unha precisión, son a segunda muller valedora, en honra á miña predecesora, Milagros Otero, non? Só esa precisión. Cando me dixeron si podía vir aquí, a este macroinstituto, a verdade, a falar de igualdade, a xente moza, eu o primeiro que pensei é, eu o que quero é ir escoitar o que a xente moza me queira transmitir a min de como eles perciben o feminismo e como eles e elas perciben a igualdade, non? Claro, me lo vou preguntar, se queredes ide pensando un pouco a resposta. Eu pensei na miña época de instituto, que alá por finales dos anos 70, no ano 81 entrei na universidade, pois entón, máis ou menos, xa vos decataredes, son da quinta do 63. A mí me pillou unha etapa de transición, pois me pillou un pouco a morte do ditador, a Constitución española co principio de igualdade. Eu tiña naquela época un pouco a sensación, aos meus 17 anos, 18 anos, aos 20, que a miña xeneración iba a ser a última xeneración que vivira a desigualdade. Porque eu tiña a sensación de que con igualdad formal, é dicir, dándolle ás mulleres as mismas oportunidades que os homes a nivel de leis e a nivel laboral, as mismas oportunidades, pois as mulleres iban a vivir na mesma situación que os homes. A verdade é que ao longo da miña propia vida persoal, das miñas experiencias, e sobre todo tamén na miña vida profesional, tiven que decatarme que eso que non é así. E bueno, si queredes podemos compartir algunha reflexión. O que me gustaría preguntar, máis que trasladar as miñas reflexións, que tamén, é preguntarvos si podedes levantarme e dicir cantos de nós que vivimos nun mundo igualitario. Va, chicos. Va, que es levantar la mano y no se está preguntando nada super heavy, eh? Bueno, entendo que se non levantades a man, entendedes, estou preguntando cantos de vós entendedes que vivimos en un mundo igualitario. Entendo que se non levantades a man, entendo. Que ninguén entende que vivimos nun mundo igualitario, é dicir, vivimos en un mundo desigual de mulleres e homes. Sí, non? Vivimos nun mundo desigual. Pero estades dicindo porque pensades que é o que hai que explicar ou estades dicindo porque é o que sentides? Ben, pois entón xa temos que partir de un problema estatístico, porque as estatísticas reflicten que entre a población, entre a xente moza, non hai unha percepción de desigualdade, que máis ben que todo o contrario, que entenden que o feminismo é un constructo e que a violencia de xénero non existe. Entenden que aquí eso non se dá. Tamén entendo porque se está traballando en concienciación, en igualdade, por parte do equipo, non? Do propio instituto en este tema. Mirade, eu, cando, volvo a insistir, cando eu pensaba que a igualdade era unha cuestión de oportunidades e que se as mulleres nos daban as mesmas oportunidades que os homes, iso pasoume, bueno, pois no instituto, éramos xa daquela casi máis mulleres que homes estudando e definitivamente na carreira de Dereito éramos máis mulleres que homes. Creo que foi a primeira promoción que as mulleres éramos un pouco máis que os homes, non? Logo preparei as oposicións e aí tamén, en principio, pois, non había desigualdade. En principio. Por exemplo, a mí me tocou examinarme con unha persoa nas oposicións a fiscais que estaba lactando a un fillo. Aprobou, por certo, pasou todas as probas e non había sala de lactancia. Entón, o neno, o marido estaba co neno, e ela, bueno, cando o neno pedía, que claro, aí te convocan e non sabes cando vas a entrar, tes que estar alí todo o día, e ela lle daba de lactar no baño, por exemplo. Despois, cando empecé a traballar en Ponteareas, no pois me pasou unha cousa tamén así como moi curiosa, nunha entrevista con unha señora, e me di, bueno, ela estaba esperando que entrara o xuiz, entón, cando lle digo que a entrevista é comigo, o primeiro que me di é ao que chegamos, unha muller xuez en Ponteareas, non? Bueno, son pequenas anécdotas, non? Cando ascendí, por exemplo, meu marido e máis eu, levamos, nos casamos na carreira, estudamos xuntos, preparamos as oposicións xuntos, aprobamos xuntos, os primeiros descensos e o ascenso xuntos. Entón, decidimos que podíamos facer a tesis por dereito civil. Bueno, xa naquel momento pois, xa viñera un fillo, e dixemos, bueno, pois por a UNED, por a Universidade a distancia. Mandamos a solicitud, igual, el veu admitido no doctorado e a min rexeitáronme. Non o fixo, dixo que en esas condicións el non facía o doctorado, non? Pero o certo é verdade é que no, a miña vida me levou pois, por o ámbito do dereito laboral, por o ámbito do dereito penal, pero eu sempre penso, pasaría se eu tuvera o doutoramento no dereito civil, que non me dieron esa opción. E probablemente, porque tampouco me explicaron, probablemente no departamento da UNED dixeran, buah, unha muller é que esta vai a interrumpir o doutorado, que non o vai a rematar, e que os fillos... Eu é a única explicación que atopo, non? Entón, sí que é certo que hai vas encontrando ao longo da túa vida pois trabas que te van resituando no lugar que tes que ocupar, por así decirlo, o que se quere que ocupes, non? Cando se o dereito laboral, bueno, podes interrumpirme, en canto vexades que estou dicindo algo que non estades de acordo, que queredes que podedes levantar a man e interrumpirme. Cando empecé no ámbito do dereito laboral, pois entón empezas a ver un pouco. A situación do mercado do traballo en relación cas mulleres, non? Bueno, casos xurídicos que coñecín eu ben directamente, ou ben porque tive a ocasión de poder estudiar esa xurisprudencia ou vivila moi de preto. Pois, por exemplo, o que era a principios dos anos 90 o acoso laboral, o acoso na relación de traballo. Porque o século XVIII non entendían a demanda de acoso, que lles parecía, e o recoñecían, lles parecía normal que en unha pois que lle fixeran o que eles consideraban un galanteo a unha traballadora, non? E se a traballadora o rexeitaba, se consideraban que podían non renovarlle o contrato cando rematara a temporalidade. Isto existía. Esta conciencia de primeiras sentencias de acoso laboral son do ano nove, son do principio dos 90, e que hasta se centraban nunha relación laboral e que por o feito de ser muller, pois o empresario ten dereito a aínda que considerara afortunada, non? Había supostos que, claro, dicen, no, a ver, é que as mulleres ganan o mismo que os homes. Eu viví esa diferencia salarial, por exemplo, nos supermercados, entre as caixeiras e o persoal de almacén. Hai estudos que din que o traballo de caixeiro é un traballo, ademais daquela que non había o pi, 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 que era máis de teclear, que é moi complicado, porque tes que reter moito na cabeza e facer un traballo moi mecánico, pero ao mesmo tempo estabas manexando cartos e te podías confundir. Para iso se consideraba que estaban máis dotadas as mulleres, non? Despois o tema do mozo de almacén, bueno, pois se consideraba que é un traballo máis de fábrica estaban dotados os homes, pero que os mozos de almacén cobraban máis. Cobraban máis que as mulleres. E eso, houbo que empezar a loitar por dicir que non é o mesmo traballo, que ten que ser traballo de igual valor. Entón, non pode haber esa diferencia retributiva que, por exemplo, se daba entre as limpiadoras e o persoal de xardinería. Pasaba o mesmo. As limpiadoras son, pero decimos ao mellor as limpiadoras de centros médicos sanitarios, quero che dicir, con moita responsabilidade, estaban menos retribuídas que os que cuidaban os xardíns que perimetraban os centros, non? Esta situación, ademais, isto está así estruturado, custa moito velo, e custa moito, pero que ten outro efecto, non? Por exemplo, hai profesións que están moi consideradas, moi ben remuneradas, e moi prestixiadas, incluso se consideran o cuarto poder, como pode ser o ámbito do periodismo. Pero a medida que as mulleres se van incorporando a ese ámbito, hoxe penso que probablemente sexa a maioría, paralelamente se vai precarizando o oficio de periodismo, porque mentras é cousa de homes, pois ten un recoñecemento e ten unha remuneración os conductores das persoas que podan permitirse ter un conductor e os cuidadoras, e que se remunera máis o que traballa conducindo e cuidando un do que a persoa que traballa cuidando a persoa, que ao mellor ten unha dependencia. É así, entón, isto que di, que determina máis feminización dos traballos menos retribuídos e máis precariedade. Por exemplo, na pandemia. Na pandemia hubo os ERTES, hubo o escudo social que protexeu a xente que tiña un traballo autónomo ou que estaba con un traballo por conta allea dun autónomo que iban a protexelo tamén, non? Pero non a economía sumergida. Non o traballo doméstico sin alta na Seguridade Social. Non ese traballo de cuidados que se estaba dando. Entón, que supuxo? Pois o que supuxo foi que moitas galegas quedaran desprotexidas por o escudo social da pandemia, porque son o colectivo de mulleres é o que está máis en economía sumerxida, en empleo oculto, empleo precario, emprego temporal. En relación co emprego temporal, digo que, bueno, se vedes que vos estou soltando unha chapa, por favor, interrumpídeme, porque eu a idea que tiña de poder escoitarvos a vos e de que vos participedes, non? Pero quería comenzar unha reflexión en relación co emprego temporal. Hasta hace ben pouco, si ti tiñas un emprego, se a xornada é de 40 horas a semana, se ti tiñas un emprego de 20 horas a semana, ti para xubilarte necesitabas cotizar o doble. É dicir, si a edade, a cotización mínima para a xubilación fora de 15 anos, ahora xa é maior, non? Pero fora de 15 anos, pois ti toda a túa vida traballaches en vez de 40 horas a semana, 20, necesitarías cotizar, pero que ademais logo, como ti cotizas por o que gañas a mitad, entón cotizas a base reguladora é moi pequena. Consiguientemente, pensión mínima. Sabedes quenes eran as máis perxudicadas por esta situación? As mulleres. Ese razonamento, o sea, poder chegar a ver eso, pois que determinou? Determinou un plantexamento de dúas cuestións de constitucionalidade para dicir isto é inconstitucional. É unha norma que aparentemente é é dicir, que se vai aplicar a todo o mundo que cotiza a tempo parcial, pero na medida en que son as mulleres as que basicamente están en ese tipo de emprego, o impacto adverso desa norma vai a ir no colectivo de mulleres. Eso ahora xa está solucionado, incluso retroactivamente, pero durante moitos anos eso non foi así, non? Logo está o tema do embarazo. As mulleres as discriminan por a maternidade, por embarazo, pero tamén por as expectativas. Quéroche dicir, inda que non teñas, pero as podes ter. Desde o punto de vista profesional, en comparación cos pois, se considera que é un demérito, non? E claro, se di o coste cero da maternidade, pero claro, é que tampouco é tan o coste cero, porque a cotización á Seguridade Social hai que seguila cotizando, inda que collas un traballador ou unha traballadora de sustitución, non? Entón, eu lembro un caso de que despiden a... Hai moito despedimento por embarazo, aínda que está moi tutelado legislativamente, quéroche dicir que o despido sería nulo, terías que readmitir á traballadora e ademais indemnizala. Entón, pese que está moi penalizado, sigue habendo despidos por embarazo, non? O sea, directamente non contratación por sospeita de embarazo, que é moito máis difícil de detectar, non? Eu lembro un caso de que despiden unha traballadora claramente por estar embarazada e contratan outra traballadora. Entonces vén o empresario e di, pero como discrimino? Se eu contratei outra muller. <laughs> Digo, claro, pero a que despediches, a despediches porque está embarazada. Por o feito de que contrates unha muller, non me podes dicir que non estás discriminando, non? Porque, entre outras cousas, a un home nunca poderías poñer na mesma situación. Entón, aí se ve ese trato diferenciado, non? Ou tamén, máis alá do tema retributivo, do que viñamos falando, pois tamén lembro un caso dun traballador que tiña oito empregados e decide polas circunstancias probablemente económicas, non vamos a dicir que non, reducir a plantilla a catro. Tiña catro mulleres e catro homes e despide a todas as mulleres e os homes. Entón, claro, o que demandan é. Pero si eu me quedo cos homes, que como reduzo plantilla, os homes son máis polivalentes que as mulleres, non? Quero dicir que ese acceso ao mercado laboral aínda ten eivas, non? Entre todos, evidentemente, vanse superando, pero sobre todo porque tamén se están establecendo os mecanismos para poñelos, para facelos visibles, non? Entón, a medida que se vai generando esa xurisprudencia, bueno, entendo que por parte de recursos humanos cada vez teñen que ir afinando un pouco máis a conducta, non? Pero tamén cada vez máis o mecanismo de selección de persoal está moi axudado por a intelixencia artificial. E de onde se nutre a intelixencia artificial? De que se nutre? Sociedade. Se autoaprende do que está na sociedade, non? E aí se volven a reproducir esos sesgos discriminatorios, non? Pero si falamos de desigualdade no ámbito na que a desigualdade queda como máis patente, a parte do laboral, que xa non é pouco, falábamos aquí, pois eso, de esa fenda salarial, da precariedade do traballo das mulleres, da discriminación por maternidade ou por embarazo, do acoso, que xa non é pouco. Si nos poñemos no ámbito da violencia, entón aí sí que hai datos, quero dicir, aí hai datos. Entón, por que pensades que un home mata a unha muller? Porque, a ver, porque a odia. Podemos dicir, a odia, porque ti para cando matas a alguén é que o odias, non? E dis, pero si o odias, o que queres é perder de vista. Por que a matas cando te di que te vai a denunciar? Por que é detonante é perigoso cando ti estás en unha relación tóxica, ese momento en que lle dis que a vas a deixar? O sentimento de pertenza, é que eres miña, é que me pertences. Efectivamente, que é ese sentimento de pertenza é a base da violencia, eh? Esa patrimonialización, esa cosificación da muller. Eres un obxecto, eres meu, eh? Entón, a mí me pertences. Está na base, ao mellor tamén dos dereitos sexuais, non? Porque eu estiven 20 anos en penal, por ser audiencia provincial, coñecíamos das agresións sexuais, non? Había diferencia abuso-agresión, e o abuso era menos pena, iba a outro, pero as agresións eran competencia da audiencia provincial. Eu, ao longo dese foi testimonial, o caso de unha víctima de agresión sexual varón. Todo é a tónica é un agresor home e unha víctima muller. Tamén nos menores de idade, nos menores de idade, máis do 90% das agresións cometidas por menores de edad son cometidas por e as víctimas son mulleres, é dicir, eso non cambia, non? E vos por que pensades que é así? Por que pensades que os delitos sexuais os cometen os homes? Tamén podes opinar, eh. Sí. Sí, eu levo. Eu levo a palabra. Cualquier idea vale, o sea. Sí. Sí. Sale, no sale. A ver, podedes subir aquí, eh? Podedes subir aquí. Ah, como se chama? Como se chama? Como te chamas? No, el. Lucas. Lucas, sube aquí. Bueno. <laughs> A ver. Ah, sí. Ah, vale, é que pero eu apago, eu apago. Que quede en constancia que eu non teño ni idea do que estou falando realmente. Vale. Se che pase por la cabeza. A ver, eu considero que, en parte, moitos homes pensan que lle debo o dereito de un pouco facer o que lles veña en gana, basicamente. Eis, considerando que a veces non... Como dicir isto? Non teñen en conta as opinións das mulleres, non teñen en conta o que basicamente, pois fan o que queren sen preocuparse por o que pensen elas ou a súa opinión da igual, e pois claro, pasa o que pasa. Alguén máis? Como te chamas? Carolina. Carolina. Peguei con el micro. No. Ah, apaguei. Vale, yo creo que las mujeres son agredidas por los hombres es básicamente por algo estructural, es algo social, lo tenemos inculcado, lo hemos visto desde siempre. Cuando hay una situación de poder, el hombre siempre está por encima, la mujer siempre está subordinada. En la relación de pareja, el hombre siempre siente la necesidad de estar por encima en todos los aspectos. Por eso, en las relaciones siempre vamos a ver que se va a creer más y por encima de ti. Y cuando uno en una situación de poder, ya sea económica, ya sea en cualquier, se va a sentir inseguro, se va a sentir frustrado y ese es el detonante. La inseguridad masculina, la frustración, la sociedad no le da como el hombre que él se cree que es. Y ya está. ¿Alguien más? Hola. Cuando preguntabas, o sea, cuando comentabas lo de los datos, por favor, puedes repetir los datos sobre el porcentaje de agresión? Un 90% de hombres a, vale. ¿Ese 90% considera solo agresiones físicas o considera tanto ataque psicológico como sexuales, solo sexuales? Vale. Eh, no, mi pregunta era que repitiese los datos porque no recordaba si era un 90% y si además esos 90% son solo de ataque sexual o si son en general cualquier tipo de violencia. Porque, a ver, no tengo datos, no recuerdo los datos de memoria, pero sé que principalmente cuando hay una agresión por parte de una mujer hacia un hombre o una discriminación o cualquier eh, falta de ese tipo, suelen ser más ataques más que físicos, suelen ser más psicológicos, ¿sabes? Suelen ser más de ataque psicológico, literalmente es eso. Es, además, por experiencia personal de gente que conozco y tal, eh, por lo general son más, o sea, yo conozco más casos. De parejas. Esto es personal, ¿eh? Yo conozco más casos de parejas que la mujer engaña al hombre y luego está ahí que no se separa tampoco, ¿no? Quiero decir que vuelven o que y que no dejan espacio. Yo conozco más casos así, en el que la mujer es como el detonante y el hombre es más como el que tiene que obedecer. No, yo conozco más ese estilo. Sí, sí que es cierto que lo dicho, siempre hay, o sea, lo que dijo ahí la compañera, sí que es cierto que hay relaciones en las que el hombre es... yo no creo que sea la mayoría. A día de hoy, sí. No, no. Sí, no sé por qué no se escucha. Ah. Non se escoita. Ahora sí, ahora sí. Bueno, ahora mismo, pero ao principio, ao mellor non levantaches a man un pouco, entendo que porque moitas grazas por sacar o tema. Como te chamabas? Xoel. Xoel. Só digamos, sobre co teu, só dous apuntes de Lucas e de Carolina. Lucas apuntaba a esa non consideración da muller nunha relación, ser de parella, quero dicir, nunha relación, non? Esa, se non tratar a muller, é dicir, como que nesta relación as mulleres estaba, contaban máis que os dentes no patrimonio dunha persoa, contaba máis as ovellas, que a propia muller, non? Carolina apuntaba a ese sentimento de inseguridade dos homes, porque tamén estás apuntando un pouco que o que o que destaca. Entón, se ti entras nunha relación en que hai unha estrutura que leva que o home ten que ser cabeza de familia, non? Aquí, no Código Civil se hablaba de avoa de pai de familia, do pai de familia, como se a muller non tivera nin boa fe nin e apuntaba nese, pero tamén este punto de vista nun contexto que estábamos falando de violencia sexual, claramente estábamos falando de violencia sexual, os datos que eu estaba dando eran de violencia sexual, se está introducindo o tema da infidelidade, entendo, ou a violencia psicolóxica. Bueno, é moi interesante, pero é un contexto de violencia sexual, porque vou a decir, a violencia sexual, os datos están aí. A violencia a muller, digamos, máis femenina, á hora de atacar a un home. Bueno, mirade, a maior parte da población penitenciaria é masculina tamén. Non sei dicir que, pero tamén é unha porcentaxe enorme, non? Entón, o sistema penitenciario está diseñado para a población masculina. No Código Penal, hasta fai pouco, aínda agora, en algúns grupos, si ti vas de frente, te condenan por homicidio. Si ti planificas e vas por detrás, te condenan por asesinato porque hai alevosía. Unha muller se pode enfrentar a un home. ¿Eh? Claro, como unha muller se pode enfrentar a un home? Eh? Porque a diferencia física normalmente a forza física normalmente, eso creo que está claro, o home. E non só eso, tamén ten a lenguaxe da violencia, eh? Eso tamén é moi importante. De parella. Eso me gustaría que en vez de generalizar, por favor. O sea, entiendo que es la mayoría, ¿vale? Pero no me gusta esas generalizaciones de no, es que los hombres son violentos, son agresivos. Hay hijos de puta, ¿eh? Vale, los voy a... Hay. Cuando decías que por qué creemos que la mayoría de agresiones sexuales en menores los producen los hombres y las mujeres, porque son hijos de puta. Y a esas edades más hijos de puta. Y eso se nota, y eso, yo creo que todo el mundo conoce, en plan, sino como tu grupo con el que está tranquilo, con el que no pasa nada, pero siempre ve al típico grupo que está haciendo el gilipollas todo el día, ¿sabes? Y yo creo que es algo que todos vivimos. Pero precisamente esa situación, quero dicir, non se pode generalizar. Eu precisamente cando decía non vamos a generalizar, pero que sí é certo que é un pouco que decía Carolina, mirade, está demostrado, é un experimento científico, ademais está demostrado. Unha muller pola noite que camina pola rúa e ve por unha rúa transitada, vamos a dicir, e ve unha sombra, o seu cerebro se pon en modo alerta. Sí. Espera. Esperade, esperade, esperade. E cando ten constancia de que esa sombra é dunha muller, o nivel de alerta desaparece. Cando estás as agresións sexuais, claro que en menores de edad, claro que a cifra será, é un arrebato. Hai ese respeto de que facía das menores, que estabas poñendo de manifesto, digo que sí, tamén son a estrutura está diseñada para que unha muller tenha unha repercusión que o fai un home. Celopatía atenuante no Código Penal. É dicir, ti matas nunha ataque de celos a eso se considera trastorno psicológico. É a pena, eh? Entón, así, porque coñezo casos de unha muller que levaba anos declarada por a súa filla, eh, as palizas, do marido, eh, ou o mata ou casa do propio marido, mentras dormía, eso se considerou asesinato. Porque aproveitou que estaba dormindo, que non se podía defender. Pero claro que non máis de facelo, porque despois non me daba efecto. Entón, cando falamos do tema de prostitución, cando falamos do tema de prostitución, falamos do destino de prostitución que leva a unha persoa a prostituirse, e falamos da relación de poder dentro do consumo de prostitución, sempre vai haber o debate de que hai xente que gana moitos cartos con isto da prostitución. Claro que sí, hai xente que tendo moitas opcións, ou poucas, pero tendo opcións, decide, sin condicionante social, dedicarse á prostitución. Pero eso, sendo así, non pode contaminar o que é a outra realidade. E a outra realidade no tema da prostitución é que, maiormente, outra vez, é femenina. E el consumidor es hombre, sí. E maiormente, a muller entra en prostitución porque non socialmente non vai a ter outras opcións, ou ela está en unha situación de que pensa que non ten outras opcións, e o home é consumidor de prostitución porque, como decía Carolina, eso o empodera. Eso o empodera, porque eu pago e teño dereito. E ademais, como decían, e ti por que pagas? Porque eu despois de pagar voume e non teño que dar ningunha explicación. Entón, sí que eu entendo que os discursos feministas que culpabilizan a todos os homes, que poñen a todos os homes como violadores,. Que poñen a todos os homes como maltratadores, inda que sexa en potencia? Que cuestionan bueno, o que decía Lucas tamén, esa masculinidade que se espera tamén, porque os homes moitas veces tamén son... Sí. Carolina, sí, ven. Ven. Pero non baixes, Xoel, non baixes. Vale. Sí. Yo entiendo lo que él se pregunta, entiendo por qué generalizamos, pero quiero decirte, Lucas, no, ¿cómo es tu nombre? Perdón. Perdón, Xoel, que la violencia, desgraciadamente, no nace de la nada, no es. La violencia está porque sí, no. Lamentablemente, la nada tiene nombre, la nada tiene historia, la nada tiene datos, y es así. El rol está ahí. Donde ha habido poder, el hombre se ha creído con derecho. Es así. Yo mando y como yo mando, a ti te mando. Tú eres mi objeto. La mujer no piensa que el hombre es su objeto. Al contrario, muchísimas veces se ha visto que la mujer, cuando se le ha condenado por asesinato con premeditación y alevosía, los antecedentes han sido para salvarse. Es mi vida, me salvo a mí, y para salvarme a mí, desgraciadamente, voy a tener que herirte a ti. Pero el hombre no es para salvarse, el hombre es me perteneces, y como me perteneces, te quito la vida. Porque además, ay, qué pena, ha sido transitorio, ¿no? Y entonces ahí se ve mejor. En las noticias, ¿cuántas veces hemos visto mujer mata a hombre? Podemos decir, algunas se ha visto, pero ¿cuántas hemos visto hombre mata a mujer? Muchísimas. En España, en Inglaterra, en Latinoamérica, en China, en todas partes, porque en todas partes del mundo, desde el principio de los tiempos, hemos sido un objeto, un número. 1, 2, 3, siempre ha sido así, desgraciadamente. Yo no niego que la mayoría siga siendo así. No, o sea, no niego que la mayoría de casos sean así. Que no niego que la mayoría de casos se produzcan así. Yo lo que niego, bueno, y tampoco creo que la mayoría de casos se produzcan exactamente por superioridad o por poder. De hecho, muchos de los casos es gente que tiene una educación terrible de sus padres o así, porque nos fijamos como que la mayoría de estos casos, pero esos casos son dentro de lo que es una relación de entre dos personas, son una minoría, quiero decir. No, yo tampoco, por eso dije relación entre dos personas. O sea, en general, no relación de pareja. Vale, imagínate en una relación familiar. Dime tú en una relación familiar lo que me estás diciendo. No se me ocurren casos ahora mismo en lo que una relación familiar se produce. Hay relaciones familiares en las que se produce mucha violencia. Mucha violencia por razón de sexo. Sexo, no sexo. Ahora sí. De todas formas, espera. Que veo que varias personas por ahí quieren hablar, entonces si me dejáis ese micro que es el que se mueve. Un Sí. Que este chico llevaba con un montón con la mano levantada. Si quieres, habla. No, bueno, si quieres hablar desde aquí puedes. Habla. A ver, hay situaciones familiares donde se produce violencia hacia el hombre, pero y también hacia la mujer. Sí, claro. Sí. Sí, y es una realidad. Yo no te digo que no, sobre todo en el entorno familiar. Ya. La violencia es tanto para hombres y para mujeres, pero sumamos a que en una relación de pareja el pico más alto es en mujeres. En una relación familiar el pico de violencia más alto es en las mujeres. En un entorno laboral la discriminación más alta es en las mujeres. Si sumamos todo eso, la mujer siempre termina siendo la maltratada. Sí, pero siempre. eso, ¿Por qué? Pero Dime eso por qué. Ya, déjame. Pero eso no es todos los hombres, eso depende de cómo ha vivido el hombre y qué educación ha recibido. Justo. Sí, Claro. vale, pero no todos los hombres deciden hacer esas cosas. No, menos mal. Exacto. Y menos mal que todos los hombres no deciden ser así, porque ya con los que son muchísimos, el número y los datos de mujeres asesinadas, maltratadas, vejadas Sí, es y enorme. discriminadas es exponencial, es altísimo. Sí. O sea, ahora imagínate que el 99,9% de los hombres sean maltratadores. ¡Qué miedo! Ya, pero Digo, eso... imagínate que tuviéramos ese porcentaje real de hombres que nos maltratan. Sería una barbaridad. Pero... Si ese fuese el porcentaje real... Disculpa, no. En el caso de que ese fuese el porcentaje real, ni ella estaría sentada en esa silla, ni tú estarías aquí con el micrófono. Si ese fuese el porcentaje real. Quiero decir, el porcentaje es suficientemente bajo ahora mismo como para que podamos tener esta conversación. Perdona, es que, chicos, agradezco vuestro entusiasmo, pero si estáis todo el rato aplaudiendo no se le escucha, entonces tiene que estar repitiendo todo el rato. O sea, ¿Repites? ahora mismo el porcentaje es suficientemente bajo. ¿A partir de qué parte no se, a partir de qué parte no se me escuchó? Disculpa. Toda, o sea, la parte en la que empiezas a responderle cuando cogiste el micro. Vale, el porcentaje ahora mismo, si fuese el que tú dices, el del 99,9%, que sé que es un caso que pasa al extremo y tal, pero incluso si fuese el 50%, si el 50% de los hombres fuesen maltratadores ahora mismo, ni ella podría estar ahí sentada, ni tú podrías estar aquí teniendo esta conversación conmigo ahora mismo. Porque si ya dices que con el porcentaje que hay, con la gente que está en el poder, ya hay esa cantidad de discriminación, tú imagínate si ese 90% ya en el poder no os dejarían, no, sería imposible alcanzar algo. Si alguien, o sea, si la gente que tiene el poder para daros un derecho os discrimina de ese derecho, sería imposible. Entonces, ¿existe esa gente? Sí. ¿Sabes por qué creo, además, que ese porcentaje es tan alto? Porque no es que si el 90% de las agresiones se producen por hombres, haya como un porcentaje equivalente de hombres que hacen esas agresiones. A mí lo que me parece es que hay uno de cada tantos, pero que es reincidente. Uno de cada tantos y que es reincidente. Produce varias veces agresiones. Entonces, quiere decir, son varias mujeres, cuentas para la estadística, varias mujeres. Chicos. Pero es uno el agresor. Chicos, yo agradezco mucho vuestro entusiasmo, pero es que hay mucha gente que quiere hablar y no hay toda la hora. No quiero convertir esto en un debate. Sí. Si alguien más quiere subir aquí y hablar, estupendo. Entonces, Un momento. Sí que hai datos. Quero dicir, hai datos de feminicidios, quero dicir, de mulleres asasinadas nun ámbito de parellos parella, que eu teño que dicir que non estou de acordo con esa estatística cando só recolle os asesinatos dentro do ámbito de aparellos parella. E, de feito, promovimos unha actuación e agora hai como dúas estatísticas, as mulleres que morren asesinadas ano a ano dentro do ámbito de aparellas parella e as mulleres que morren asesinadas por ser mulleres pero non están nunha relación de parella ou exparella, non? Desde o ano 2003, que hai os primeiros rexistros, porque antes non se registraban, van máis de 1.300 mulleres asesinadas dentro do ámbito de aparellos parella. Non é unha cifra nada desdeñable. Moitas delas, non falamos no caso de reincidencia, porque sí que é certo que a reincidencia haina, ao mellor, é nos avisos previos, quero che dicir dunha violencia que vai en cascada, pero cando falábamos co detonante é que te deixo, o asesinato, a partir de aí ese dato non é tanto que sexan moitas víctimas é un só maltratador. Pero logo hai outro dato, volvo a dicir que se están registrando, penso que desde o ano 2024, 23-24. Porque creo que a nosa actuación foi no ano 2023 e creo que os primeiros rexistros saíron publicados no 24, xa recollendo o 23. E quería poñer, dous datos que se produxeron, que foron en Galicia, que determinaron un pouco tamén a insistencia en que hai que contar esas víctimas tamén. Creo que se chamaba Elisa Bruñedo, era unha muller que vivía nunha aldea por a zona norte de Galicia, unha muller normal, quéroche dicir que sae un día de paseo, e ven un paisano que viña de caza, cazador, e se nota que non tuvo unha boa xornada de caza, parou o coche, a viu aleatoriamente, a violou e a matou. Espera, tardouse moito en dar ca persoa responsable. Foi unha investigación que merece unha película, porque había como dous datos moi pequenos. Era un color dun coche que se vira por unha aldea, e a partir de aí se fixo como propietarios, non sei que tal, e chegaron pois a que era pelirroxo, se estudaron todos os linaxes de pelirroxos nos rexistros parroquiais. Bueno, quéroche dicir que foi unha investigación moi, moi concienciada. Saíu de caza, eh? Como parece que a caza non satisfizo as súas e tal, e colle e a mata. Jessica, unha persoa moi nova, por certo, brillante en todo o que facía, brillante. Un veciño se encaprichou dela. Ela nunca correspondeu. E a matou. Colleu o coche e pra diante e pa atrás e a deixou tirada, 20 e poucos anos tiña, eh? Por que a matou? Bueno, porque o que decías é que si non es para min, si ti non me estás considerando, pois eu teño dereito a sacarche a túa vida. Son estas víctimas aleatorias, que están nunha situación absoluta de indefensión. O tema das violacións. Eu en Coruña levei o que se chamaba o violador do portal. Viña, non sei, o xulgamos como por 8 violacións xuntas, pero despois seguiron aparecendo violacións e tivo máis xuizos, non? Collía as víctimas no garaxe, ou cando iban a coller o ascensor. Casos como ese no, que no portal, espera, claro, pero casos como ese, o que van a determinar nas propias mulleres, o que falábamos do callejón, é un mecanismo de medo, de autodefensa, eh? Quéroche dicir que a violencia que se exerce sobre as mulleres é unha violencia estrutural. Claro que hai violencia doméstica, claro que un fillo pode maltratar a un pai, claro que un irmán pode maltratar a outro irmán, pero a estrutura que está de base en esas agresións non é ese sentimento de pertenza, ese empoderamento, esa estrutura masculinizada que ademais, como apuntaba Carolina, e quero logo incidir unha cosa de Xoel, diuse en toda a historia da humanidade e dáse en todo o mundo. Eh? Entón, eso non é un tema puntual, é un tema estrutural. E non podemos ir ao cualitativo, ao cuantitativo, dicir que tamén hai mulleres que asesinan, claro que sí, e tamén hai mulleres que matan os fillos, claro que sí. Eh? Efectivamente, pero a estrutura, as estatísticas, a universalidade, é que históricamente foi así sempre, eso é o que está de base na propia consideración. E penso que os homes tamén sodes víctimas desa estrutura patriarcal. Apuntaba moi ben Xoel, porque o home que non se axusta a ese estereotipo, ti como dis, eu estou cos meus, eu estou protexido, non? Por sorte, eso se está revertindo, pero na época miña, eu evidentemente podo ser, eu penso que túa avoa, eh? Cantos anos tes? 62. Sí, perfectamente poderías. Ves? Claro, podo ser a súa avoa. Por eso digo, pois na época miña, dúas xeneracións, non? De diferencia, Os homes que non se axustaban a eso, pois había un dito que dicía: hai homes homiños, macacos e macaquiños. Era un macaquiño, entendes? Por que? Pois que se a muller gañaba máis que el, si a muller tiña maior proxección que el, entendes? Eles mesmos estaban condicionados a ter que seguir eses roles. Aí esa discriminación que existe por apariencia, que volvo a dicir, pode ser o meu neto, agora felizmente eso estáse rebatindo, pero os homes que non eran de pelo en pecho, non? Como se decía daquela, bueno, pois cando decía o home é oso, canto máis feo, máis hermoso. Porque non, ese dato de cuidarse físicamente se identificaba co feminino, non era un patrón masculino. Eu calo e seguide falando, pero bueno, me Antes de irme. ¿Quieres decir algo antes de irme? Vale, chicos, de verdad, es que no podéis hablar vosotros más porque hay un montón de gente que quiere hablar. Y me voy. Solo voy a deciros algo. Los datos están ahí, pero vosotros como hombres no os centréis en datos. No penséis, es que nos están generalizando, es que todos los hombres, sabemos que hay hombres buenos, como hombres malos, como mujeres. Simplemente pensad un poquito más allá. Como hombres, cuando escuchéis algo así, reflexionad y decid, mientras haya una persona que sea asesinada o discriminada por el simple hecho de ser mujer, va a haber algo que cambiar. Vale, hay algo que cambiar en la sociedad. Con que haya una, porque una vida ya importa y da igual de quién sea. Y ya está. Dale, Loreto, dale. De verdade, moito. A ver, eu non quero deixar antes de que baixes, non baixes. Espera, Vaya non se te escucha nada. É que estamos a deixar algo por alto que non se pode meter no mesmo saco unha mentira que unha agresión, é que non é o mesmo. Igual que ti podes mentirlle ao teu fillo ou lle podes pegar, non é o mesmo que ti digas que nas relacións do teu ámbito que coñeces as mulleres pois, sonlle infieis aos homes, estamos a falar de agresión, non de mentira, é que é moi distinto. E penso que non se podía deixar pasar por alto iso, nada máis. ¿Quién más quería? Hola, hola. Sí. Quiero decir, primero, Iciar. Iciar. Es muy breve. Estoy un poco Una simple nerviosa. puntualización, ¿vale? Yo recientemente he visto a una de mis vecinas salir de su casa acompañada por una patrulla de la Guardia Civil y una patrulla de la Policía Local. 4 personas para proteger a una persona. No sé si a día de hoy hay denuncia interpuesta, ¿vale? A día de hoy he de decir que ha vuelto, ¿vale? Y a lo mejor llega un día en que aparece la prensa, ¿vale? Sin denuncias previas. Reflexionemos sobre esto. Cuando una mujer, por el hecho de ser mujer, para salir de su propia casa, necesita llamar a las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, no es por capricho. Solo para salir de su casa, de día y a mediodía, no a la noche. Solo eso. Vale, hola chicos, primero que todo estoy un poquito nerviosa, así que vamos a no tomarme demasiado en serio. Quiero dar luz a lo que creo yo, en mi opinión subjetiva, que es el foco y la respuesta a la pregunta que nos propició aquí nuestra compañera, no me acuerdo cómo te llamas. Lola. Y es que creo que aparte Carolina tenía mucha razón en esto y de que es un problema estructural. Y con estructural me refiero a que el problema viene de la base de la masculinidad que se lleva procesando durante los últimos años. Y es que muchas veces se olvida, debido a que la mayor víctima de la violencia de género son las mujeres, pero muchas veces se olvida de que los hombres son también grandes víctimas de esta sociedad y de cómo nos influyen. Obviamente, tengo un argumento más tarde hacia lo de que víctima de la sociedad, tengo un argumento más tarde para responder a nuestro compañero Xoel, que no sé dónde está. No tardo. Sí, tranquila. Y es que desde jóvenes a los hombres se los impone la necesidad de tener una fuerza. E incluso desde jóvenes, hoy en día, cultura como la Red Pill, cultura como los gym bros, cultura como la necesidad de demostrar su fuerza, de demostrar ser más fuerte que los demás para imponer su masculinidad, da indicios a que esto lleve a necesitar demostrar su fuerza. Y al tener esa procesión ya desde pequeños, ya desde el desarrollo de la conciencia, de tener que ser más fuertes que los demás, no se llega a ver del todo el problema que supone esto. Y es que la razón por la que la mayoría de casos de violencia, la mayoría de casos de pedofilia, la mayoría de casos de abusos son por parte de los hombres. Es por esto, es por la necesidad de imponer su fuerza hacia los demás de esa manera tan tóxica, que esencialmente, aunque se pueda creer que es natural del humano, no lo es, no lo es. Porque si tú a un hombre le haces crecer en un ámbito saludable, donde su familia está bien estructurada, donde tienen una madre y un padre presentes que les enseñan unos valores correctos, no va a salir así. Por lo general. Por lo general. Pero si un hombre es bien enseñado a no tener una masculinidad tóxica y a no tener una masculinidad que se imponga a los demás, que sobreponga a los demás, no se dan estos casos. Mismo en culturas del Medio Oriente, mismo en culturas así, podemos ver el ejemplo extremo de una masculinidad que desde jóvenes se les enseña que la mujer es un objeto y que ellos son superiores. Esto es un ejemplo extremo de Medio Oriente. Vale, pues dado este argumento, luego quiero ir al otro argumento para counterear el de Xoel, y es que hay mucha gente hablando, ¿no? Ah, bueno. Pues me lo voy a tener que ahorrar porque me bajan ya de aquí. Ah, bueno. Quiero decir una cosita antes. Vale, breve. Nos quejamos mucho de que usualmente las mujeres son siempre las que en una relación son las abusivas psicológicamente y que las que suelen desarrollar comportamientos de manipulación. Pero no nos damos cuenta de que desde pequeñas, igualmente, debido a la cultura en la que vivimos, y igualmente sigue siendo una cultura primermundista, sino que la mujer se desarrolla en un ambiente furtivo, donde desde pequeñas se nos ponen estereotipos, se nos ponen pesas o yugos sobre la cabeza de lo que debemos de ser, y sobre todo que incluso en las redes sociales, incluso en la gente de nuestro alrededor, se nos impone lo que debemos ser, un poco como en el caso de los hombres. Entonces, en un método de defensa, en el yo que dice Sigmund Freud, gracias a Ana Rúa, ese método de defensa que se desarrolla no es natural de las mujeres, no es como igualmente la imposición de la fuerza no es natural de los hombres, el método de defensa de desarrollar una personalidad manipulativa no es más que un método de defensa a sentirse amenazadas. Entonces, si en vez de hacer una guerra de género, de que las mujeres son malas, no, los hombres son malos, nos diéramos cuenta de que el problema mayor es la sociedad, es el complot entero de cómo se educa a nuestros niños y de cómo se educa a la juventud, se acabarían problemas tan básicos desde relaciones abusivas o relaciones donde hay manipulaciones hasta feminicidios. El problema principal es la sociedad y cómo se educa a nuestros niños. Terminar, me gustaría a mí decir algo. No sé, porque después de todo el mundo hablar, me gustaría a mí dar mi opinión, ¿no? Yo ya me voy a ir como más allá de la violencia de género, los feminicidios. Yo ya voy a lo de el 8, lo que el 8M representa, que es como la mujer, el empoderamiento y lo que... Entonces, nada. Nada, es un minuto, en serio, de verdad. Nada, era decir dos casos. Yo tengo 19 años y mis amigas algunas se trabajan, ¿vale? Mis amigas tienen 19 años también. A mis amigas yo les he contratado directamente por decirle, es que eres mujer y ahora te puedes coger la baja por la regla. Y yo no estoy dispuesta a dejarte 3 al mes por si estás mala. O sea, ese caso me parece una cosa súper... Es que me parece demencial, para empezar, que mis amigas estén buscando trabajo y que no les den el trabajo por el hecho de que al ser mujer puedes tener una regla mala, dolorosa, de tirarte en cama y no poder ir a trabajar, que no todas las mujeres pasa, ¿eh? Pero el concepto de eso me parece demasiado heavy. Y luego tengo otra amiga que tiene ya 24 años y tiene un hijo, ¿vale? Tiene un hijo. A esa amiga ya no es que le digan que no, ya es que muchas veces ya no la aceptan para trabajar porque es madre. Es que ¿qué otra cosa puede ser aparte de madre? ¿Qué puede buscar ella? O sea, ser madre, ¿trabajar para qué? ¿No tiene un marido? Pues no, no tiene marido. Tiene que buscar ella mantener a su hijo. Y no le han aceptado trabajos por el hecho de que es madre, tiene que salir a lo mejor para recoger al hijo, porque si se le pone enfermo, ¿qué hace? ¿Quién se queda con el niño? ¿No? Entonces, nada, que replantear antes de feminicidios, todo eso, también el concepto de que no es solo en el ámbito de agresiones y leyes, o sea, digo, y violencia, que también es en trabajos, o sea, que tenemos complicado en muchos aspectos. Y nada, bueno, pues ahora que Rosa quería decir unas palabras y ya. Solo agradecer a Dolores por habernos acompañado y gracias a todos también por venir a la charla y la damos por rematada. Venga, que calcula todo. Ay, quería.